A hostalería do Salnés sufre numerosas cancelacións de reservas debido ás novas medidas impostas no interior dos locais. O requisito do certificado de vacinación ou de proba negativa imposibilita a moitas persoas acceder aos establecementos. Feijóo sinala que estas medidas son as únicas que poden garantir que a hostalería continúe traballando nos concellos de nivel alto ou máximo. Que tal? Boas noites. Dende o sector tamén piden máis capacidade de ocupación nos seus establecementos. De seguido ampliamos antes titulares. As rebaixas na autoestrada AP9 comezarán a aplicarse esta mesma semana. O Consello de Ministros aprobará mañá o Real Decreto que permite a súa entrada en vigor. Aprazan a mañá martes a declaración do Chicle pola denuncia de agresión sexual á súa cuñada. Estaba previsto que o fixera hoxe a través de videoconferencia dende a prisión na que está recluído. Duro enfrontamento entre CIGA e Comisións Obreiras polo futuro de Tennessee Proboté. Dende comisións defenden as súas propostas e estudan denunciar a CIGA por difamación. Clesa multiplica por 3 o seu equipo e por 17 a súa produción tras salvarse da quebra hai 9 anos. Cultura Noia e a Asociación Ponte un San Cosmeiro preparan xa diversas actividades para o sábado 21 de agosto. Entre elas destaca a actuación do grupo de música tradicional Leira Buxo. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. A área sanitaria de Pontevedra e Salnés suma 150 positivos nun só día. O total de casos activos sitúase xa nos 2.940, por enriba do pico acadado durante a segunda vaga. Nas últimas 24 horas tamén se deron 83 altas médicas. En canto a situación nos hospitais, hai 4 pacientes na unidade de cuidados críticos do Hospital Montecelo. Ademais, 33 persoas continúan ingresados en planta. Tamén a última hora de onte se confirmou o falecemento dun paciente de 87 anos que estaba ingresado no complexo hospitalario universitario de Pontevedra, sendo positivo en COVID-19. Dende o inicio do plan de continxencia da pandemia, curaron na área sanitaria de Pontevedra e Salnés 15.164 pacientes. En a área sanitaria de Santiago Barbanza, o volume total de casos activos segue a incrementarse, aínda que en algún concello xa se aprecian indicios de que se está a dobregar a curva de contaxios. A cifra total hoxe sitúase xa nos 2.213 casos, 240 máis dende o pasado venres. Boiro segue ser o municipio da zona con maiores rexistros de contaxios, suma 210 positivos, 9 menos que o pasado venres. O segundo concello con máis positivos da zona é Ribeira con 179, 19 contaxios menos dende o venres. Séguenlle Pobra con 90, que aumenta 7 casos máis, e Muros que suma xa 68, con 22 positivos máis dende o venres. Noia con 58 e outro dos concellos a alza, con 17 casos máis dende o venres. En Porto do Son, pola contra, baixan os casos pasando de 54 a 50, e en Riaixo aumentan de 41 a 47. Oute suma hoxe 22, 9 casos máis e Lousame 11, que despois de varios meses aumenta o seu número de casos activos. A nota negativa observámola tamén na presión hospitalaria, que se incrementou considerablemente durante a fin de semana. Hoxe son xa 22 as persoas ingresadas en hospital. Hai 20 pacientes en planta convencional e 2 na unidade de críticos. E como adiantábamos ao comezo das novas, os locais hostaleiros que se atopan nos niveis altos ou máximo de restriccións sufriron numerosas cancelacións durante a fin de semana polas novas restriccións. O certificado de vacinación e as probas requeridas imposibilitaron que moitas familias puidesen acceder aos establecementos. Dende o sector consideran que as normas continúan sendo desproporcionais. Os locais hostaleiros de nivel alto ou máximo puideron reabrir esta fin de semana as súas portas. Fixérono cunhas medidas que permitían unha capacidade de ocupación nas terrazas dun 50% en un 50 ou 30% no interior segundo nivel. Pero a gran novidade foi o requisito de presentar o certificado de vacinación ou unha proba negativa. Uns requisitos que provocaron a cancelación de moitas reservas. Chegou o momento de dicirle a alguén que ten que dar ese tipo de datos ou, por exemplo, como a mí me ten pasado aquí, moitas familias que viñeron a comer que me dixeron non, porque tiña sitio fora, pero que nós dentro non podemos, porque a miña filla ten 17 anos e non ten tal. E claro, é que o tema das probas tampouco non é tan sinxelo, porque bueno, os autotest non son válidos, non todas as probas valen. A pesar do malestar de moitos establecementos, Feijóo explica que é unha medida vital para que sigan traballando e que é petición da propia hostalería. Es la única posibilidad y el único salvoconducto para que la hostelería siga abierta. Esto ha sido solicitado por la hostelería, oficialmente a la Xunta de Galicia. Por tanto, estamos cumpliendo con la hostelería y cumpliendo con el comité clínico, es decir, con la prudencia que aconseja. Os hostaleiros tampouco entenden as limitacións de ocupación tan estritas cando a xente que pode acceder aos locais demostran que están sans. Todo o mundo está vacinado. Si teño medidor C2, si teño un filtro EPA, por que non me deixan usar todo o comedor, aínda que sea con distancias? O sea, cal é a razón, non? Dende o sector sinalan que xa demostraron que os seus locais son seguros e piden poder traballar con normalidade. Sí, que notamos un alivio,
porque podemos abrir a porta para que a xente entre dentro, pero entendemos que non, xa non é momento de pensar que somos nin os culpables, nin que aquí hai contaxios. As medidas tamén chegaron ás rúas con divisións de opinións. Todos estamos ya, la mayoría de 40 para arriba vacunados, apenas hay incidencia grave, yo creo que es una medida correcta, que los bares sigan funcionando. Pero igual es un poco, no sé, heavy, me parecen heavies, pero bueno, las acepto. No es una manera de fomentar la vacunación, evidentemente. No sé si es una obligación que al final no puedas entrar en ningún sitio por no estar vacunado, pero bueno, es una manera, yo creo que, de presión. A reapertura dos locais é vital para o sector nesta época do ano. A visita de turistas e a busca de lugares menos masificados favorece que a hostalería do Salnés aumente a súa demanda. E o presidente da Xunta cualificou as medidas que se están tomando como esenciais para enfrontarse contra a pandemia. Fijou sinalou as claves para poder rematar co virus, vacinar a toda a poboación, acudir aos cribados e a responsabilidade individual no cumprimento das normas. Tamén indicou o prazo no que a Xunta considera que rematarán as vacinacións. Y también estamos ya con una inmunidad de más de un 60% de la población gallega inmunizada y más de un 70% con una dosis. Nos quedan 10 o 12 semanas para finalizar. Si tuviésemos más vacunas, finalizaríamos antes. Por tanto, estamos ya en la última fase, que insisto, no está exenta de dificultades, pero en una última fase que espero que cada uno asuma su responsabilidad. Primero, acudir a vacunarse. Segundo, hacer los cribados voluntarios que el Servicio de Salud pone a disposición. Y tercero, la responsabilidad, que es un ingrediente básico, lo ha sido y lo seguirá siendo. Máis novas, as rebaixas na autoestrada AP9 comezarán a aplicarse esta mesma semana. Así o anunciou esta mañá a ministra de Transportes dende Coruña durante a presentación das novas bonificacións das peaxes desta autoestrada. Raquel Sánchez asegurou que o Consello de Ministros aprobará mañá o Real Decreto que permite a súa entrada en vigor e explicou que a AP9 é unha infraestrutura básica para vertebrar Galicia. Segundo acordado, os vehículos lixeiros que teñan dispositivo de telepeaxe terán gratis todos os traxectos de volta que se fagan nun prazo de 24 horas. Este desconto aplicarase todos os días da semana, tamén sábado e domingo. Ademais, bonificarase nun 20% o importe pagado en todos os percorridos dun mes para os vehículos que fagan máis de 20 viaxes nese tempo. En canto os vehículos pesados terán un 20% de desconto no importe da peaxe en todos os percorridos. Estas bonificacións faránse con cargo aos orzamentos xerais do Estado, destinando cada ano preto de 55 millóns de euros para bonificar a AP9 e 2.300 millóns ata finalizar o prazo da concesión. A pronta entrada en vigor das bonificacións na AP9 foron ben recibidas dende o Concello de Pontevedra. Segundo a voceira do Goberno, estas rebaixas marcan un camiño a seguir nesta infraestrutura, aínda que a meta debe ser, insistiu, a súa gratuidade. Dende sempre entendemos que esta arteria principal que comunica o eixo atlántico ten unha importancia vital para os veciños e as veciñas da nosa cidade e, polo tanto, os avances, aínda que sexan tímidos, digo tímidos porque dentro do pacto de investidura era un acordo máis amplio, pois son valorables dende o punto de vista de ir construindo e traballando no que, como digo, no que debía ser a gratuidade non da peaxe. Aprazan a mañá martes a declaración do Chicle pola denuncia de agresión sexual á súa cuñada no ano 2005. Estaba previsto que o fixera hoxe a través de videoconferencia dende a prisión, onde segue cumprindo condena polo asasinato de Diana Quer. O xulgado de instrucción número 2 de Noia decidiu aprazar para mañá martes a declaración de José Enrique Abuingei, o Chicle, pola presunta agresión sexual á súa cuñada en xaneiro de 2005. Segundo informaron fontes do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, o fiscal xa tiña para hoxe outro sinalamento. A súa comparecencia será a través de videoconferencia dende o Centro Penitenciario de Mansilla de las Mulas, en León, onde o Chicle segue a cumprir condena de prisión permanente revisable polo asasinato de Diana Quer. O xulgado de instrucción número 2 de Noia decretou o procesamento do Chicle ao entender que das dilixencias de instrucción practicadas desprendíanse indicios suficientes de que o investigado realizara actos atentatorios contra a liberdade sexual da denunciante, neste caso a súa cuñada, que daquela aínda era menor de idade.
A Policía Local de Rianxo informou tamén de que o xulgado de instrucción número 1 de Padrón fixo pública a sentenza condenatoria a 4 meses de multa con responsabilidade subsidiaria de privación de liberdade a un veciño da localidade como autor dun delito leve de falta de respeto a axentes da autoridade. Os feitos ocorreron o pasado mes de febreiro cando o condenado, logo de presenciar unha actuación policial nun accidente de circulación, increpou os policías actuantes, dándose posteriormente a fuga cando lle solicitaron a súa documentación. Máis tarde foi identificado logo de ser localizado cando pretendía cambiarse a roupa para tentar evitar ou dificultar a súa identificación. Dura un enfrontamento entre CIGA e Comisións Obreiras polo futuro de Tennessee Proboté. Comisión saiu esta mañá ao paso das acusacións que o pasado venres fixo contra eles o Sindicato Nacionalista. Para o sindicato, a de Tomás Guillén é a única oferta válida e que garante o futuro da fábrica, xa que aseguran as outras dúas foron presentadas fora de prazo e non cumpren o prego de liquidación. Aseguran ademais que están a estudar denunciar a CIGA por difamación. Comisións Obreiras deféndese das acusacións que o pasado venres lanzou contra eles o sindicato CIGA pola situación de Tennessee Proboté. Vergonza debería sentir Rosa Buin, a súa presidenta do comité, polas súas malas artes e continuas provocacións, mentiras, difamacións, incitación ao acoso das compañeiras que non fan o que elas queren para buscar o seu propio interese. O enfrontamento entre ambas plataformas sindicais xira ao redor das ofertas de última hora pola conserveira. Hai 3 sobre a mesa: Canet Ferrero Inversiones, Rías Baixas e Tomás Guillén. Segundo comisións, delas tan só a última é válida e garante o futuro da fábrica. Contempla unha profunda remodelación e unha profunda modernización da fábrica, algo que é vital. Algo que si queremos ter algo máis que só sea presente unha empresa para 1 ou 2 anos. Unha posta en marcha paulatina na que as traballadoras irán entrando de forma escalonada unha vez se vaya modernizando a fábrica. Este posicionamento non gustou ao sindicato CIGA. O venres defenderon que as alegacións de comisión son únicamente tecnicismos que van contra as dúas ofertas que máis emprego garantirían, case a totalidade dos postos de traballo. Pero segundo comisións, estas propostas non buscan xerar unha actividade de calidade, nin teñen plan de futuro para a conserveira. Non cumple co plan de liquidación aprobado no xulgado. Son ofertas que están presentadas fora de plazo, son ofertas que non cumplen o mínimo exixible e, por outro lado, con condicionantes que contradín este plan. Sin invertir na reforma da fábrica, traballando produtos de baixo coste, que o único xeito de sacalas adiante é que os traballadores e as traballadoras estén nunhas condicións precarias. Ese é o modelo que plantexa a proposta que defenden estes sinvergüenzas e impresentables da CIGA. Comisións Obreiras explicou tamén que a súa postura foi avaliada o sábado na Asamblea dos Traballadores afiliados ao seu sindicato, que aseguran son a maioría da fábrica. Hoxe anunciaron que están estudando denunciar a CIGA. As mentiras teñen as pernas moi cortas. Vamos a estudiar con nosos servicios xurídicos a presentación dunha querella contra a CIGA por falsedade de documento público e difamacións. Na rolda do venres, a CIGA tamén anunciou que levarán aos tribunais tanto a alegación de Comisións Obreiras como a administración concursal. Tamén todas aquelas posturas que consideren que atentan contra a defensa dos empregos. Momento de descanso. A continuación regresamos con máis novas. Entre elas, a visita de Núñez Feijóo a Clesa e o anuncio da Lei de Recuperación da Terra Agraria e da Estrategia do Lácteo. Ata agora. Seguimos nas novas do día. O presidente da Xunta de Galicia visitou a fábrica de Clesa para coñecer a boa situación da empresa. A factoría salvouse da quebra hai 9 anos e neste tempo multiplicou por 3 o seu plantel e por 17 a súa produción. Na visita, Núñez Feijóo tamén anunciou a Lei de Recuperación da Terra Agraria e da Estrategia do Lácteo. Un dos produtos lácteos máis demandados na nosa comunidade é o yogur de crema de bombón de Clesa, e o presidente da Xunta tamén o escolle como un dos seus favoritos. Núñez Feijóo visitou a fábrica para comprobar o bo funcionamento da factoría despois de que a Xunta a salvase da quebra hai 9 anos. A aposta deu os seus froitos e o pasado mes de decembro Clesa devolveu ao IGAPE os 5,5 millóns de euros prestados. Se acredita que os que creímos en Clesa estábamos no certo, pero se acredita sobre todo o éxito dunha plantilla que nunca se doblegou. Acredítase o éxito dos cooperativistas que traballaron conxuntamente de forma unida para sacar este proxecto e acredítase tamén o éxito de Galicia en definitiva. O presidente tamén destacou a unión das empresas lácteas na cooperativa Clun, unha unión que para Feijóo é imprescindible para competir a nivel internacional. A unión, a ampliación, a musculatura no mercado
As economías de escala son imprescindibles como instrumentos para poder competir con multinacionais do sector lácteo, multinacionais suizas, americanas, italianas, danesas, alemanas, etc. Dende Clun agradeceron o apoio da Xunta que axudou para que a empresa dese a volta á situación. Hoxe en día o seu planté multiplicouse por 3 e a súa produción por 17, converténdose na primeira factoría de produción de lácteos íntegramente española. Unha cousa é onde se produce o leite, onde se recolle o leite. Outra cousa é onde se transforma. Outra cousa é onde se era o valor añadido. E outra é onde se reinvirte ese valor añadido. Pois todas estas preguntas en Clun e en Clesa resolve-se cunha sola palabra: Galicia. Na visita, o presidente da Xunta tamén garantiu o seu compromiso co sector agroalimentario, que se verá reflectido na Lei de Recuperación da Terra Agraria e na Estrategia do Lácteo. Que Galicia sexa un territorio líder en produción láctea. Segundo, que o 75% que producimos se transforme en Galicia. Terceiro, que vendamos non solamente o mercado nacional de 47 millóns de españois, senón o mercado internacional. 7.000 millóns de consumidores poden consumir produtos producidos en Galicia. E cuarto, reforzar as relacións da cadea de valor do leite. A estrategia non vai destinada só á produción, senón tamén á transformación e á comercialización, co obxectivo de que Galicia continúe sendo punteira no sector lácteo. En Ribeira, o alcalde Manuel Ruiz iniciou unha rolda de contactos co resto de grupos políticos da Corporación Municipal de cara a poder aprobar durante este verán os orzamentos municipais. A intención destas conversas reside en recibir as súas inquietudes e suxestións coa fins de telas en conta a hora de elaborar este documento e que a súa aprobación poida chegar a bo porto. O que fixen é chamar a todos os partidos políticos para que manifiesten cales son as súas suxerencias, inquedanzas, cales son os proxectos mínimos que teríamos que incluir para que o seu voto non fora negativo e a partir de aí, desas suxerencias que espero que cheguen nos próximos días por parte dos partidos, pois poder facer un documento no que levar ao pleno e que se pudera aprobar. Para o rexedor, o feito de poder dispor duns novos orzamentos resulta tamén indispensable para a consecución de diversas infraestructuras industriais, sociais e deportivas, así como tamén para a continuidade dos servizos básicos. Creo que temos infraestructuras moi importantes pendientes desa aprobación dos presupuestos, infraestructuras deportivas que se teñen pedido, como o Club de Actividades Náuticas, culturales, como pode ser a nova biblioteca, empresariales, como pode ser en estos momentos o que é o polígono industrial, quizá máis importante de todas elas, e sociales, como son os incrementos de gastos nos servicios sociales e no seu servicio de atención a domicilio, así como adecuar pois o que é o capítulo 1 de gastos de personal ao que é a última das partes de RPT que se aprobou xa fai 2 anos. Eu espero que, como todos os anos, pois salga ese semblante de colaboración que permita que o pueblo siga avanzando e que non se pare pois por o que poden ser liortas, lexos de ese gran acordo que ao final o que busca é dar cumplimento a todo o que levan pedindo durante todo o ano. A eliminación do nome de Xoán Carlos I do Rueiro de Pontevedra xa é definitiva. Finalmente, o veciño que presentara o recurso contra o cambio de denominación da avenida a Virxinia Pereira desistiu de continuar co procedemento. O que di este particular é que unha vez visto a totalidade do expediente, que por suposto, e como non podía ser de outro xeito, foi facilitado polo Concello de Pontevedra, entende que non hai ningunha traba administrativa, que non hai, ningún problema administrativo ni demais, e polo tanto desiste dese recurso. Temos no noso Rueiro a honra de ter quitado ou ser a primeira cidade, se non me equivoco, que quitou o Borbón do seu Rueiro para poñer a unha muller emblemática como Virxinia Pereira. Segundo explicou Gulías, xa non existe posibilidade de que se presente unha nova apelación. O recurso xa fora desestimado polo Pleno Pontevedrés no mes de abril, un paso necesario xa que o cambio fora aprobado pola Corporación Pontevedresa. Recordemos que dende o pasado 23 de abril a placa que loce a avenida é a de Virxinia Pereira, quen fora garante do legado artístico e político do intelectual galeguista Alfonso Daniel Rodríguez Castelao.
O Concello de Lousame vende investir máis de 32.000 euros na mellora dos accesos ao Club de Xubilados de Aldea Grande. A actuación foi financiada con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña do ano 2019. Actuouse nun tramo de aproximadamente 1 km onde se mellorou a capa de rodaxe con 5 cm de aglomerado en quente a toda a plataforma. Ademais, aproveitouse a obra para ensanchar tamén parte do vial. Dende o Concello, a alcaldesa Teresa Villaverde destacou a actuación que virá a dar servizo aos veciños que habitualmente empregan as instalacións do Club de Xubilados. Mais actualidade, 50 marcas participan este ano na 33ª cata concurso Rías Baixas Albariño de Cambados. O xoves celebrarase a cata prima no Parador Cambadés, cun panel de expertos que se dividirá en dous para avaliar todos os viños a concurso. Os 12 ou 14 mellores viños pasarán a cata derradeira, que se celebrará o venres ás 11 da mañá. Destas sairán as 3 marcas premiadas que estarán entre os mellores Rías Baixas Albariño da Nada 2020. As adegas gañadoras daránse a coñecer o domingo ao mediodía coa apertura de plicas, tamén no Parador. En canto a entrega de premios, será o martes 3 de agosto. Noia prepara xa diversas actividades para honrar o seu patrón, o San Bartolomeu. Unha delas será organizada, como ven sendo tradición nos últimos anos, pola asociación Ponte un San Cosmeiro. Será o sábado 21 de agosto. A Concellería de Cultura de Noia e a Asociación Ponte un San Cosmeiro decidiron celebrar o sábado 21 de agosto este evento a pesar da COVID, despois do parón vivido o pasado ano. Aínda así, a pandemia limitará se caben moitos dos actos previstos para ese día. Destaca principalmente a actuación no curro do grupo de música tradicional Leirabuxo. Ainda que estamos nunha situación similar ao ano pasado, ou xa non sabes se dicir si peor, polo tema da pandemia, sí que tanto a comisión e a organización desta festa como o Concello, sí que creemos que, que algo deberemos de facer, non deixar pasar como unha edición, digamos que, sin facer nada. Por parte deles, vai haber algunha actividade con algún, con un posto de venta. Entendemos que por parte do Concello este ano deberíamos de impulsar un pouquiño esta festa, vendo un grupo de referencia, algo que solicitaban desde o primer ano, para que esa festa tuvera continuidade do todo o día hacia a noite. Ese grupo eleximos a través da rede cultural foi Leirabuxo, é un grupo de música tradicional que eu creo que está ao nivel que merece unha festa como esta. Lóxicamente, sí que eles teñen moitísimas ideas do que se podría facer ao longo do día, pero tamén que a responsabilidade que teñen eles é a que temos que ter nós, por suposto, entendemos que non se pode facer todo con que era este ano. Dende a Asociación Ponte un San Cosmeiro, que recuperou esta festa hai xa 7 anos, fan un chamamento aos veciños a festexar igualmente este día, saindo á rúa co traxe tradicional. Iso sí, mantendo as distancias. Vamos a poñer 2 postos de venta de nosos produtos e tamén vamos a decorar un pouco as rúas. Estamos preparando unha decoración a ver se nos sale ben, que creo que vai quedar bastante bonita. Entón, o complemento que falta é iso, que a xente poña o traxe do San Cosmeiro e que disfrute todo o que poida neste momento tan difícil que parece que vai a máis a dificultade en lugar de mellorar. E esperando que o ano que ven sexa un ano moito máis alegre. Aproveitaron ademais o acto de hoxe para presentar o cartel oficial de edición da festa deste ano, que volve a estar realizado polo fotógrafo local e membro da asociación, Pedro García Losada. En Poio, Lourido e a súa contorna serán o escenario do festival Chalaniña. Entre o mércores e o domingo, a rapazada será a protagonista da programación de Poio no verán, con propostas que engancharán a cativos e maiores. Ademais, a semana rematará cun concerto de música tradicional da man do grupo Pelepau. Esta semana a programación de Poio no verán vai dirixida á rapazada do Concello. O Festival Chalaniña volve á praia de Lourido e ao Parque de Costa Xiraldez con propostas diarias entre o mércores e o domingo desta semana. O Chalaniña naceu dentro do que era a Festa do Mar, que eran as actividades infantís da Festa do Mar que se programaban con barro e que xa o ano pasado entrou dentro do programa Reinicia Verán. Ese programa funcionou moi ben e este ano que facemos é o Verán en Pollo, un programa xa moito máis, un programa moito máis ambicioso que o ano pasado. Peter Pan e o seu espectáculo Pandemia serán os encargados de inaugurar o Festival Chalaniña o mércores. Seguirán ya Aimare Cía o xoves, Circompacto de Hells Brothers o venres e Cía Valla o sábado. Pajarito Isolada será o espectáculo que pecha a programación o domingo. Non descartamos que a xente maior veña, porque desde logo vai a facer as delicias da xente maior que acompañen os nenos pequenos ou que non acompañen os nenos pequenos e que estarán aquí a partir do mércores 28 hasta o día 1 de agosto.
Todas serán ás 8 da tarde completamente gratuitas ata completar aforo. Ademais, cumpriránse de xeito escrupuloso todas as medidas de seguridade sanitaria. Esta, digamos, dinamización económica e cultural, sobre todo nos país, apostando por a cultura segura, apostando por a cultura do noso país e apostando tamén para que a xente empece a disfrutar do noso e que empece a disfrutar de sair sin medo. O domingo ás 9 da noite o Parque de Costa Xiraldez será tamén o escenario do concerto de Pelepau, unha actuación na que 11 percusionistas versionarán cancións populares de tradición galega mediante a percusión e a voz. A entrada será gratuita. Ata aquí as novas do día deste luns 26 de xullo. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.